Os gobernadores civís non dan o paso de armar as milicias obreiras e non se pode organizar unha resistencia militar ao golpe ou armada, cando menos, como si foi o caso en Madrid, como si foi o caso en Valencia, como si foi o caso en Barcelona e noutros lugares. Franco ten moita sorte porque recorre a algúns intermediarios que son comerciantes alemáns que viven en Tetuán para que pidan apoio armado, sobre todo aéreo, a Alemanha de Hitler. Hitler, contra todo prognóstico, mesmo contra da opinión de algúns dos seus achegados, como Marechal Göring, acorda, é dicir, lea a carta que lle manda Franco, escoita os seus intermediarios, no intermedio dunha ópera de Wagner, e grazas a isto conseguen que o envío da Legión Cóndor e o apoio logístico da Alemanha nazi. Os refuxiados republicanos, alrededor de 200.000, poida que algúns máis, son efectivamente internados polo goberno francés no que eles chamaban campos de concentración, pero eran campos de refuxiados máis ou menos improvisados, onde ademais o goberno francés tiña que defrontar as protestas e mesmo as cartas, as ameazas de dimisión de moitos prefectos e alcaldes de Francia que se queixaban de que as súas prazas estaban cheas de esmolantes españois, é dicir, de refugiados españois que consideraban que traían enfermidades, que eran un perigo para a integridade moral das nenas, etc. etc. O mesmiño que agora din algúns sobre os inmigrantes ilegais en España. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.